A Fundación Espomar celebrará a 27ª edición das Xornadas Técnicas e os 21º encontros empresariais de forma telemática. Logo de case 3 décadas de historia, a pandemia provocada pola COVID-19 deixará baleiro o recinto feiral do Porto de Burela para dar paso a unha edición virtual inédita os días 25 e 26 deste mes de xuño. A Fundación Espomar ten un compromiso grande co que é ao sector da pesca, todo o que representa a pesca aquí en Burela, na Mariña, en Galicia, e, por tanto, queríamos facer algo que realmente, tivese un contido, un sentido, e organizamos a primeira videoconferencia para facer as xornadas técnicas e o primeiro encontro empresarial que van ser, xa digo, de forma telemática. Baixo o título A pesca, un sector esencial, e agora que someterase a análise a situación actual do sector ante o coronavirus e o Brexit. Analizalo, a ver como vai repercutir, no que é nos caladoiros, a onde se pode ir pescar, por o Brexit tamén preocupa, a ver onde se pode pescar, como, cando son as cotas, e como temos que negociar e renegociar na Comunidade Europea, e como hai que facer con respecto á cuestión da seguridade nos barcos, a seguridade na pesca, que teña todas as garantías sanitarias para que haxa unha confianza total e absoluta, para que a xente chega consumindo peixe con toda, como se viña facendo. Malia que non pode ser presencial, o foro estará aberto ao debate público a través dun enlace directo na web da Fundación Espomar. Van estar representados as administracións, tanto do Goberno Central como da Xunta de Galicia, máis o sector pesqueiro nas súas configuracións e nas súas organizacións. Así que vai haber debate, vai tamén estar cerrado pola Consellería de Mar, Rosa Quintano. E como é habitual, as conclusións dos encontros empresariais servirán de base para atender as necesidades do sector pesqueiro na Mariña.